A Consellería do Mar puxo en marcha o Plan de Sostibilidade e Competitividade do Marisqueo, dotado con 123 millóns de euros distribuídos en 2 anualidades. En paralelo, está a deseñar xunto co sector outras medidas encamiñadas a mellorar a produtividade dos bancos e a compensar as perdas pola alta mortaldade do marisco, que obrigaron o paro forzoso de gran parte do sector. O que decidimos foi, aumentar un pouco máis tamén os presupuestos que había, sacar presupuesto de onde sea, para poder regenerar estas rías. Sabemos que temos as rías, os bancos marisqueros moi mal, que foi en decadencia, foi indo, o principal para nós non é as axudas económicas, senón é as axudas para facer un plan de choque para poder regenerar, volver a destacar o rendimento destes bancos marisqueros, non? que están moi decaídos no produto. Entenden dende as confrarías que deben contemplarse medidas a medio e longo prazo, posto que non se trata dunha situación puntual, senón que a mortaldade da cría condiciona tamén as campañas futuras. Preséntasenos un ano moi complicado, non? Porque sabemos que todo marisco que morreu, que as riadas, todo o marisco que deu, non solamente morreu o marisco que xa era de talla comercial, senón que tamén xa morreu a cría o futuro de que era para este ano, non? Entón, aí esperemos que seamos capaces de regeneralo e vamos a intentalo e pedir axuda á administración o máximo que podamos para, entre todos, sacar isto para diante. Así as cousas, seguirán a traballar da man da administración para recuperar a actividade marisqueira da que depende boa parte do tecido económico de Galicia.